Un dos meus xornais online favorito que é o Praza Pública, precisamente pola súa obxectividade, porque documentan toda a información que publican hoxe e está sendo estes días un referente informativo moi importante. Para falar de como están vivindo esta pandemia a nivel informativo, estou con David Lombao. Boa tarde, David. Hola, ¿qué tal? Boa tarde, Pilar. Nada, contame como estades vivindo a nivel xornalístico e a nivel informativo todo o que ten que ver ca pandemia aquí en Galicia. Bueno, pois eu empezaría dicindo, e de feito comentámoslo moito, dende que comezou esta crise, que a crise do coronavirus nos atropelou, penso que como a todo o mundo, e tamén informativamente. Eu creo que igual que, pois, levámoslo comentado, non, moitas estas semanas, pois que a nivel político, a nivel incluso gubernamental, non se viu vir, non, a magnitude da crise, eu creo que a nivel informativo, no que a nos respecta, tampouco vimos a magnitude do que viña ata que o tiñamos en riba, é dicir, pois, se nos remontamos a principios de ano, pode habelo, bueno, pois ver, se vedes a nosa hemeroteca, demos algunha referencia que efectivamente, non, pois había unha pandemia que viña da China, que logo estaba en Italia, e non fomos, eu creo, conscientes da magnitude da crise ata que apareceron os primeiros casos do Estado, pero eu creo que non mentiríamos se dixésemos que non empezamos a medir ata o 4 de marzo, ata que se notifica o primeiro caso en Galicia, na Coruña, despois en Vigo, bueno, despois pois todo o que xa sabemos. Dito isto, para encadrarlo, é dicir, nós tampouco fomos visionarios, non soubemos o que se nos veña arriba ata que o tiñamos aquí. Dende o primeiro momento tentamos configurar pues, dúas liñas de acción. Unha que digamos, é unha das nosas especialidades, dito isto humildemente, que é pues, a información baseada nos datos, é algo que levamos traballando pois, dende hai xa moitos anos. Praza ten 8 anos, pois dende hai prácticamente 8 anos o xornalismo de datos, o análise dos datos é unha das nosas prioridades. De feito, pois, traballamos a visualización de datos dende hai moito tempo, pois, con colaboracións, pois, sobre todo con xente que desenvolve aplicacións de visualización de datos que agora están utilizando moitos medios moito máis grandes que a nós. E nos, pois, dende un esforzo importante e tamén da colaboración de desenvolvedores de outros países, da Alemanha, concretamente, pois, traducindo ferramentas ao galego, etcétera, pois, podíamos avanzar niso. E digamos que quixemos poñer todo ese background ao servizo da información sobre esta crise dende ese primeiro momento. Iso por unha banda. E despois quixemos combinar o labor, digamos, informativo de fiscalización, se se quere decir así, do traballo dos gobernos, sen caer no que eu creo que é un lugar común neste momento, que é o todo mal, non? É dicir, bueno, pues, eu creo que igual que se nós partimos da base de que informativamente a nós tamén nos colleu desprevidos esta crise, creo que temos que combinar a información de servizo público coa crítica, cando hai que facer a crítica, e co eloxo, cando se fan ben as cousas. Non? Sobre todo nos primeiros días, o que detectamos tamén a nivel de datos da audiencia e a nivel do que a xente demandaba, era que había moita demanda de información práctica, de información de servizo. Se lembras os primeiros días, todo cambiaron continuamente, había varias actualizacións de datos ao día e ao mesmo tempo chegaban as primeiras restriccións sen saber moi ben que era o que estaba pasando e que cambiaba. Pois primeiro pechaban os restaurantes, despois pechaban os locais comerciais, despois xa non se podía mover un da casa. A xente demandaba moito esa información práctica, non? Decía o manifesto do Colexio de Xornalistas polo Día de Liberdade de Expresión, decía a compañera María Piñeiro que somos conscientes de información necesaria, non? Eu creo que estamos recuperando tamén un pouco ese concepto de información na que nos vai a vida literalmente porque está en xogo a saúde. Non tentamos combinar, equilibrar, ás veces atinamos, outras veces seguro que non, pero tentamos un pouco diso dentro das nosas limitacións como un xornal pequeniño, pero sí que é certo que partimos cunha pequena vantaxe, que é que o teletraballo nos levámoslo de serie, non? Levámoslo de serie dende hai moitos anos, xuntámonos cando a ocasión o require, pero sí que temos unhas certas estruturas, pois xa unhas certas dinámicas de traballo que no noso caso non houbo que adaptadas, non? Xa estaban aí dende hai anos. David, si efectivamente o Praza Pública unha das vosas características é precisamente a documentación obxectiva dos datos que publicades, e iso está sendo referente tamén a hora de facer preguntas, non? A prensa e ver un pouco o resultado do que foi sendo a xestión gubernamental dende hai anos ata agora, non?
E unha das cuestións que eu me pregunto, porque hai un montón de xente que está asustada ca cantidade de datos falsos, de fake news. Que recomendación, ti como xornalista, que recomendación lle darías á xente que, como a min, estamos na casa, estamos tratando de informarnos o mellor posible? Que principios para entender o que é unha fake news e o que non o é? Dende a cautela de, digamos, de que nós tamén nos trabucamos, que os xornalistas non somos infalibles, eu non me atrevería, digamos, a partir doutrina, pero sí a dar unha liña práctica. Primeiro, creo que estamos nun momento no que todo o que nos vaya, digamos, a emoción e as tripas, porque está en xogo a saúde, non? E estamos todo o mundo moi preocupado e estamos todo o mundo moi tenso e un momento moi propicio para as paixóns, non? E para o máis emocional. Eu creo que se hai algunha noticia que nos impacta, digamos, máis nas tripas que no cerebro e que é moi espectacular e que se coincide exactamente cos nosos prexuizos, desconfiemos. Porque é posible de que nun fenómeno tan complexo como este é moi raro que suceda algo que encaixa exactamente co goberno que a nos non nos cae ben, co partido que a nos gusta ou coa idea que nos tiñamos exactamente igual sobre algo tan complexo como unha pandemia da que sabemos moi pouco, polo menos de momento. Iso para comenzar. Para seguir, falamos de datos con múltiples variables que dende que isto comezou se algo sabemos e incluso o xeito de presentalos pode dicir non unha cousa e a súa contraria, pero sí cousas moi diferentes. Poñamos un exemplo. Se eu collo os datos de hospitalizacións en Galicia de persoas con positivo por coronavirus de onte, estábamos nun incremento dun 5 e pico % que era o maior en máis dun mes. Se eu collo ese retallo dos datos, poderíamos sacar de aí que a pandemia repunta, que todo vai moito peor, pero que hoxe baixou un 11%. E retómase a liña descendente na que viña trazando desde hai bastantes semanas xa, non? Co cal, pois, digamos que o normal, a tendencia é o de hoxe, non o de onte. Co cal, vayamos á tendencia, non vayamos ao primeiro impacto máis emocional. E segundo, sin caer no lugar común de só fagamos caso a fontes oficiais, porque evidentemente pois os gobernos ditan información de parte, pero si atendamos as fontes oficiais para contrastar. Si só conta un medio moi recóndito e ninguén máis o conta, desconfiemos. Si é algo que non somos capaces de atopar noutro sitio, pero tampouco de ir á fonte original pois dun dato, por exemplo, nun momento no que case todo está, se fedellamos un pouco, accesible ou contrastable, ou cando menos coa posibilidade de comparar noutra fonte, desconfiamos. Pero eu creo que, sobre todo, máis alá, digamos, do caso concreto, porque é moi difícil, digamos, sentar cátedra, e eu, a verdade, que receo un pouco pois, digamos, do fact-checking como remedio para todas as cousas, porque a neutralidade non existe, a objetividade no xornalismo non existe, pero sí que existe a honestidade, non? Por lo tanto, eu creo que, pois igual que nós desde Praza non tentamos dicirlle a xente que isto é a asepsia, non? O sea, a asepsia está nos hospitais, nos xornais non. Pero sí que tentamos dicir, mira, pois nós, en base a estes datos que os sacamos de aquí e que ti podes descargar e reutilizar e comparar, nós concluímos isto. Ti se cadra conclues outra cousa, non? E isto non é unha verdade absoluta. Isto é, pois, unha visión necesariamente parcial en tanto en canto non é total da realidade. Pero, sobre todo, creo que desconfiamos si coincide exactamente cos nosos prexuizos. Iso é, para min, o fundamental. Eu a David Lomba o que lle agradezo moitas veces a puntualización, sobre todo nas redes sociais, cando estamos, porque ademais David é moi interactivo nas redes sociais, e lle agradecer cando nos faz así algunha puntualización ou que nos faz clarificación sobre os datos. Hoxe mesmo vos publicabades un artigo que ademais está firmado por ti, que Galicia a cabeza do Estado en opacidade e difusión de datos sobre o coronavirus. E esta semana vin que vos queixabades moitísimo sobre o tema da xestión das series estatísticas. Que pasa con iso, David?
Pois me pasan dúas cousas, fundamentalmente. Dende o inicio desta crise, a Xunta legitimamente elixiu, pois, digamos, dar uns indicadores que non coincide exactamente cos do Estado. Ata aquí, nada que obxectar. O Servizo Galego de Saúde optou desde o principio por dar o que denomina positivos activos, é dicir, pois, casos de persoas que deron positivo e que aínda non son consideradas recuperadas ou curadas, ou, bueno, chamamos como queramos. Ese é o indicador principal. E despois, pois, haber outros indicadores pois, colaterais, non? O número de persoas falecidas, o número de persoas inicialmente só altas hospitalarias, e despois fomos engadindo outro tipo de datos, non? O máximo detalle territorial sempre por áreas sanitarias. Isto foi así desde o principio. Por lo tanto, dentro dos primeiros días, con algúns desaxustes nos que creo que non merece a pena nin entrar porque eran mínimos e case comprensibles pola tolemia daqueles primeiros días, puidemos ir construindo. E digo puidemos ir construindo porque en ningún momento foi pública unha serie estatística dentro dos medios de comunicación, pero tamén a ciudadanía en xeral que tivese interese, non? Cada día tiñamos unha serie de datos novos, positivos activos, persoas falecidas, altas hospitalarias. E podíamos ir observando unha tendencia que podíamos complementar ou non cos datos que ofrecía o Estado, porque hai que lembrar, isto é moi importante, que todos os datos que ofrece o Estado son fornecidos polas comunidades autónomas. Por lo tanto, podíamos completalo. E mesmo sobre eses datos, como era unha serie regular, podíamos calcular outros. Por exemplo, a Xunta non nos informaba do número de casos novos diarios, non? Cantos casos novos houbo onte, pero era doado calculalos. Tiñamos unha serie regular, entón eran unhas series, unhas restas moi sinxelas, e podíamos saber cantos casos novos había cada día en Galicia, e manexábamos eses datos. Non había unha serie de datos abertos, dende o inicio, co cal manter esa serie cos comunicados en formatos pechados que a Xunta divulga cada día era moi importante, porque se esa serie se rompía, quedábamos sen referencia. Ben, o 28 de abril, a Xunta decide aplicar o cambio na presentación de datos para adaptarse ao protocolo do Ministerio de Sanidade. Entón, aí a Xunta podía facer dúas cousas. Unha, publicar unha serie estatística inteira adaptada ao novo criterio. Outra, publicar unha serie estatística inteira co criterio vello e manter ese criterio, ou facer o que fixo. Que foi sumar dun golpe 3.502 recuperacións como curacións, referíase a curacións. Despois soubemos que eran as altas hospitalarias que xa coñecíamos, máis persoas que estaban nos seus domicilios e que pasaran a dar negativo. Por dous tipos de test, ademais, por test PCR ou por test de anticorpos. Esa suma de 3.552 curacións sen referencia temporal, o que fixo foi que saltase polos aires esa serie estatística que foramos construindo manualmente. Cada medio, cada cidadán, cada persoa interesada nisto. Nun só día, os positivos activos famosos reducíronse a metade e as persoas recuperadas triplicáronse. Por lo tanto, xa non é posible comparar nada. Isto por unha parte. Pola outra, o Ministerio de Sanidade pasou a modificar a presentación dos datos, dando máis datos dos que lles dan as comunidades autónomas. Soubemos máis, non? Por lo tanto, chegamos a unha situación que podemos decir que é paradoxal ou que é absurda, segundo o cal a Consellería de Sanidade da Xunta de Galicia lle transmite ao Estado unha serie de datos e o Estado fai públicos datos sobre Galicia que a Xunta non fai públicos. Agora podemos saber o número de casos novos de coronavirus en Galicia cada día porque nos conta o Ministerio de Sanidade, porque como a serie estatística da Xunta rompeu, xa non podemos calcularlos directamente. E todo, e eu creo que isto é algo técnico, pero é fundamental, non se publican os datos abertos, os datos galegos. Os datos do Ministerio sí, pero están incompletos. Por lo tanto, é moi importante, eu creo, no sentido de que non hai unha fonte limpa da que nos podamos acudir para observar como evoluciona a pandemia e tirar conclusións. E por que decimos que Galicia está á cabeza en opacidade do Estado? Porque só hai dúas autonomías, Galicia e Extremadura, que non teñen unha fonte de datos abertos, non publica unha serie estatística completa e todo ao mesmo tempo. Porque, por exemplo, Murcia non dá datos abertos, pero sí que dá unha serie estatística completa. Entón, podemos comparar, non? David, bueno, isto da utilización dos datos, porque que ademais fixo exixiu o Goberno Central que publicara a serie histórica de datos, estaba hasta certo punto acusando o Goberno de opacidade con certa información, logo tamén criticou que non houbera control do Goberno,
cando aquí estábamos como estábamos, non? Que non había, bueno, non asistía, ten unha rolda de prensa diaria. Como xornalista, como ves como está atendendo a Xunta esta situación? Porque, por exemplo, eu vexo que en Madrid, en comparativa, non quero que fagas aí unha análise sobre a comparativa. En Madrid, por exemplo, o goberno de Pedro Sánchez tuvo a crítica por parte dos xornalistas de que filtraban as preguntas, de que non se podía facer preguntas ni se podía, bueno, que non había contacto directo, digamos. Era unha das críticas que había tamén aquí, pero resulta que aquí tendes ese contacto directo, hai filtros. Como se está atendendo a prensa do goberno galego? Hai varias cousas aquí. Primeiro, sobre a acusación que lle fai o presidente da Xunta ao goberno central a respecto dos datos, como case sempre hai unha parte de verdade e outra que non é tanto. Explícome. Eu creo que o presidente da Xunta ten razón cando lle pide ao goberno central que publique os datos de residencias de maiores. Nos mesmos lle demandamos á Xunta que o fixese e non o fixo hasta principios de abril. Hasta principios de abril, as persoas falecidas de residencias de maiores e en residencias de maiores, que non é o mesmo, non as coñecíamos. De feito, nós preguntamos ao presidente da Xunta, díxonos unha cousa, despois a Consellería de Sanidade díxonos a contraria, e finalmente, cando o Goberno Central lle reclama ao Goberno da Xunta que faga públicos eses datos para procesalos no Ministerio de Sanidade, a Xunta empeza a publicar eses datos, en formatos pechados, pero empeza a publicalos, co cal, eu creo que, efectivamente, se en Galicia se manexan eses datos e se o Estado os ten, o lóxico é que os publique. Dito isto, pareceme moi contradictorio, por non dicir outra palabra máis grosa, que se lle demande ao goberno central que publique unha serie estatística completa e aberta cando a Xunta non o fai. Despois, no que ten que ver coa relación cos medios, efectivamente, o goberno central os primeiros días establecía un sistema de chat a través dun grupo de WhatsApp, se non me equivoco, a través do que se transmitían as preguntas. E o secretario de Estado de Comunicación formulaba as que consideraba convenientes e as que non, polo que comentan os compañeiros, pois non as facía. Eu creo que aí había un problema logístico e outro, digamos que era político. O logístico, os medios que cubren habitualmente a información da presidencia do Goberno Central e na Moncloa aumentaron moitísimo eses días. E era imposible, e é imposible para calquera goberno, tamén para o da Xunta ou para o Central ou para calquera autonomía, organizar rodas de prensa na que pregunten cento e tantos xornalistas. É imposible, é literalmente imposible. Cando se formulou unha alternativa, que é o que vemos agora de cando en vez, non? Que os xornalistas salen nunha pantalla e preguntan, para organizar esa alternativa, diferentes medios formularon diferentes posibilidades. E aquí, digamos, que se xuntou un problema moi da nosa profesión, que é o ego persoal e o ego empresarial, e resulta que os medios digamos que habituais, por así decirlo, e os medios máis grandes de Madrid, digamos que non estaban dispostos a compartir en igualdade de condicións o espazo cos medios máis pequenos ou cos medios que eles algúns chaman de provincias ou regionales, ou chamalle como quieras. E se foi a un sistema mixto que, bueno, que eu creo que foi un mal menor ou unha solución de mínimos, non? Pola cal se sortean esas quendas entre diferentes grupos de medios, nós estamos nun grupo de medios máis pequenos, se fai un sorteo, e, bueno, digamos que se chegou a un modelo que eu considero equilibrado, digamos, non? Equilibrado dentro das circunstancias e dentro de que todo o mundo cedeu un pouco. Eu sei, constame, porque a vin que houve varias propostas para organizar esas quendas, bueno, digamos que se chegou a unha solución equilibrada, inda que agora xa xente en Twitter que de repente, pois diga, pregunta la voz de Melilla, que ese periódico non lo conoce nadie. Bueno, pois digamos que a única maneira de que todo o mundo teña acceso, non? A poder preguntarlle a Pedro Sánchez ou a Salvador Illa, ou a Fernando Simón, ou a que corresponda. Como funciona isto en Galicia? Aquí no primeiro momento que se pechou o acceso físico a rodas de prensa do presidente por o propio coronavirus, non? Por non poder, para evitar contagios e demais, funciona un sistema de preguntas a través de WhatsApp. Sí que é certo, e mentiría se dixes o contrario, que como norma xeral, no 99% dos casos, non hai unha filtración ou unha eliminación das preguntas que se formulan. Eu, e falo por min, todas as preguntas que lle formulei ao presidente trasladáronse. Se non literalmente, casi literalmente. Problema, a dinámica de repregunta, digamos, de que se non che convence o que di o presidente,
por moita transparencia que haxa, nunca vai ser igual. Primeiro, un responsable de comunicación do goberno nunca vai estar igual de áxil para repreguntar que un xornalista, non? Inda que sí que é certo que ten habido repreguntas, pero casi é unha cuestión de reacción en segundos e, bueno, que digamos que esa dialéctica que se dá entre o político e o xornalista non é mesmo estar ali en San Caetano e dicir, no, presidente, non lle preguntei por iso, eu refírome a outra cousa, non? Ou non me contestou, pregaríalle que me conteste. Iso sí que, digamos, non se dá. E aquí, a priori, sería moito máis doado organizar un sistema de videoconferencia porque somos menos cantidad de medios. Ata agora só se fixo unha vez, a semana pasada, nunha rolda de prensa do Conselleiro de Sanidade, funcionou con normalidade e eu creo que sin maior problema. Eu creo que a ese nivel a Xunta non está destacando por malas prácticas. Eu creo que está sendo, digamos, dentro do correcto. Vamos, sempre se pode mellorar e eu creo que se podería aplicar un sistema de videoconferencia sin maiores problemas. Pero eu creo que ese non é un dos maiores problemas. Eu creo que é un dos maiores, que hai maior problema no que falábamos antes, non? Na pouca transparencia dos datos e en ter que andar facendo pois un creva-cabezas, non? E como non todos os datos están abertos, pois temos que estar dependendo de que o presidente conteste ou non cando se lle pide, por exemplo, información sobre, poñamos por caso, o número de persoas que traballan nos Sergas que están contagiadas, ou cando nos chegamos á conclusión dun determinado dato, temos que estar esperando a que a Consellería de Sanidade teña ben confirmárnolo ou non, e evidentemente non imos dar datos sin confirmar. E en tanto en canto non hai unha fonte aberta, pois estás un pouco nas mans desa confirmación, non? Entón, eu creo que o mellor para, primeiro, non ter que ir e preguntar ao presidente da Xunta, pois como a semana pasada, cantas persoas nos Sergas están contagiadas e logo facer unhas contas e preguntarlle aos Sergas se esa conta está ben feita ou non, o mellor é a transparencia dos datos e así quitamos o traballo ao presidente e facemos o traballo directamente. Pero no que atinxe as rolas de prensa, eu creo que sí que a nivel, digamos, máis de estrategia política, creo que está claro que se centrou toda a comunicación do presidente. Dende as primeiras semanas, se lembras, os primeiros días, cada caso, cando había, pois, 2, 3, 4, 6 casos confirmados o Conselleiro de Sanidade en rolda de prensa, xunto con un subdirector xeral, con su xornada, que digamos que sería o noso Fernando Simón, ¿no? Que aparte é unha persoa moi veterana da Consellería, que esa parte se explica moi ben. Digamos, desapareceron da escena o conselleiro e o director xeral e digamos que toda a comunicación pasa polo presidente cunha exposición pois moi abondosa, coa retransmisión desas roldas de prensa a través da Televisión de Galicia e da Radio Galega, non? Creo que iso é evidente, non descubro nada. Non. Bueno, ahora entramos xa na desescalada e a desescalada está abrindo debates como, por exemplo, a realización das eleccións, non? Como ves, dende un punto de vista xornalístico? Bueno, primeiro que creo que hai que decir que unha vez máis pois todo pasa polo Partido Nacionalista Vasco, polo PNV, non? Se lembras, cando se desconvocan as eleccións galegas, o decreto de desconvocatoria dicía que non se poderían volver a convocar ata que se levantase o estado de alarma, que depende do Goberno Central e do Congreso dos Deputados, e a emerxencia sanitaria, que depende da Xunta. Naquel momento todos pensamos que facelo depender desas dúas figuras era por todo o contrario do que acabou sendo. Todo o mundo pensaba, moitos pensábamos, que íamos a un estado de alarma curto, porque isto non ia ser para tanto, e polo tanto que o presidente da Xunta tería na súa man o levantamento da emerxencia sanitaria para que as eleccións fosen antes ou despois. Todos o pensamos así, moitos o pensamos así, ou eu polo menos o pensei así. Que pasa? Que isto se prolongou. Entón era legalmente imposible, en virtude dese decreto, que as eleccións galegas se puidesen convocar, xa non celebrar, senón convocar baixo estado de alarma. Non sucedía isto en Euskadi, porque en Euskadi, se ti relés o decreto que se desconvocaron, só se condicionaban a emerxencia sanitaria, é dicir, quen tiña o botón da convocatoria era o Lehendakari. Pero, aínda así, a semana pasada, dentro desa negociación que houve entre o Goberno Central e o PNV para aprobar a nova prórroga do estado de alarma, o PNV di, vale, moi ben, entre as cláusulas que eu quero introducir no estado de alarma, para que non haxa dúbidas, inda que non depende disto, é que, primeiro, o Estado me vai a axudar no de que del depende a convocar as eleccións, en tanto en canto servizo de correos, o censo, bueno, toda esta parte de, digamos, de intendencia que depende do Estado, e ademais imos poñer literalmente
que durante o estado de alarma se vai poder convocar eleccións autonómicas. Evidentemente, tendo en conta que o estado de alarma, cando menos de momento, afecta a todo o Estado, non se podía afectar, non podía afectar esa disposición só a unha autonomía, nese caso a vasca. Entón se fala de eleccións autonómicas en xeral, en calquera parte do Estado. Esa cláusula dalle pé ao goberno galego e ao presidente da Xunta a poder obviar ese decreto do mes de marzo e convocar as eleccións galegas ouvidos os partidos políticos, é dicir, consultados os partidos políticos galegos, pero con independencia do que digan, convocar, si quere, xa. Que é o que eu creo? Que imos votar o día que vote o País Vasco, o día que se vote en Euskadi, a non ser que suceda algo que agora mesmo non parece que vai a suceder inmediatamente. Penso nun rebrote da pandemia pois que non se poida controlar ou outra eventualidade. Pero se todo vai como está indo, máis ou menos, eu diría que votamos en xullo. Cando? Cando decida o Lendakari, non? O presidente da Xunta dixo que vai pedir informes sanitarios, etc. Pero, bueno, creo que ninguén pensa na posibilidade de que a data non sexa a mesma nos dous territorios e que, polo tanto, votaremos en xullo. Xa non ser, insisto, que haxa algún imprevisto que agora mesmo non se me ocorre. Por que? Eu creo que o presidente da Xunta e o Partido Popular é consciente, primeiro, de que esa exposición forte da que falábamos antes lle beneficia, de que o modelo de confrontación co goberno central lle beneficia. Eu creo que a propia centralización de competencias parcial, non, durante o estado de alarma, permitiu dunha maneira máis doada construir un dos escenarios no que Feijóo mellor se atope, máis cómodo se atopa, é dicir, na confrontación cun goberno central que non sexa do Partido Popular, cun esquema moi simple: o que vai ben é grazas á Xunta, o que vai mal é culpa do goberno central, non? Despois que a pandemia en Galicia, cando menos de momento, pois afectou relativamente menos que noutros puntos do Estado, moito menos que noutros puntos do Estado e menos que no conxunto do Estado a nivel xeral. Eu creo que o cálculo que se fai no Partido Popular é que a vantaxe comparativa que podía ter o PSDG, digamos, grazas a ese efecto Pedro Sánchez, non, do último ano, pois está neutralizado, que poden sacar rendementos de todos estes elementos vinculados coa epidemia e, ademais, escapar de un outono que vai ser moi incerto, non? É dicir, vai ser económicamente terrible, vai ser o dun escenario dun potencial rebrote e dunha mestura de elementos absolutamente explosivo, non? Entón, eu creo que para eles o momento electoral máis propicio e máis cómodo e menos arriscado é este. Hai quen fala de enquisas que din que lle dá ao Partido Popular unha maioría absoluta moi folgada, e non sei se é certo. En todo caso, pois un dos déficits que temos neste país, como tantos outros, é que non temos unha fonte estatística de inquéritos electorais públicos, co cal pois sempre temos que esperar o que publiquen determinados medios de comunicación e, polo tanto, é difícil de saber. Sí que se fala disso nos ambientes políticos, pero ben, que decir, xa é especular, non? Pero, bueno, se tuviésemos que apostar, por resumir, eu diría que votamos en xullo. Diría, pois, hoxe, a 12 de maio, diría que votamos en xullo. David, unha última pregunta, porque sei que Praza Pública estades facendo un superesforzo dende hai, pois eso, dende o voso nacemento, pero dende hai un par de anos especialmente, pois o espazo para transmitir que Praza Pública e convidar a xente pois a colaborar e a seguirvos. Praza.gal é un xornal moi pequeno que ten 8 anos, que é editado pola Fundación Praza Pública. Como tal fundación, pois non ten ánimo de lucro, é dicir, todo o que entra en Praza é para editar o xornal e para sufragar as nóminas da redacción e das persoas que colaboran connosco. Humildemente, pois creo que estamos facendo o traballo mellor que podemos dentro destas circunstancias tan tolas para todo o mundo. Creo que estamos conseguindo, con fallo, seguro, contar o que está pasando desde un punto de vista pois o máis plural posible, e se as persoas que son socias de Praza sempre foron esenciais dende o principio, agora son moito máis, por unha razón moi sinxela. O mercado publicitario xa está notando os efectos desta crise, tiñamos anunciantes, como todos os medios, que tiveron que
ou cancelar campañas xa previstas, ou adialas, ou reducilas, ou directamente suprimilas, porque o momento é o que é. E entón, canto máis dependamos das nosas socias e dos nosos socios, primeiro, máis garantías haberá de que Praza vai seguir como ata agora, é dicir, poucos xornalistas, pero con soldos dignos e condicións de traballo estables, porque esa é a única maneira para poder facer isto. E se só o teléfono e é determinado goberno protestando por decirlle, vale, moi ben, pero imos seguir facendo o que estamos facendo, esa é a única maneira, non hai máis. Eu sempre digo mesmo que aquí durante moito tempo parece que estivo pouco menos que proscrito falar dos cartos e de como se financian os medios de comunicación, ou nos procuramos ser o máis transparentes posibles porque eu creo que é a única maneira. Nos vivimos de publicidade e dos nosos socios. Canto máis pese en as socios e socios na nosa economía, menos dependeremos da publicidade. Así de sinxelo. Sí que quero aproveitar tamén para dar as grazas primeiro ás persoas que levan sendo socias nosas dende hai moitos anos, 8, 7, 6, 5, moitos anos, pero tamén as persoas que se incorporaron nesta crise. Estamos notando unha entrada, pois, digamos, a maior ritmo do que é habitual neste tempo. Non sei se, pois, que a min gusta de pensar que en recoñecemento que estamos facendo, tamén, pois, e sí que tivemos comentarios, non, de persoas que se chegaron a nós dicindo, bueno, pois, a verdade é que levaba tempo lendovos e agora, pois, animeime, non? Animeime a colaborar con vosco porque me gusta o que estades facendo, ou, pois, a verdade é que pensaba que xa estaba desconsolidados e agora creo que é un bon momento para axudaros porque é un momento económicamente complicado. Sí que é complicado, non é un momento crítico, non é que esteamos en risco gravísimo, ni moito menos, pero, bueno, creo que sería inocente dicir que non é un momento complicado, é un momento económicamente complicado. E canto máis dependamos das nosas socias e dos nosos socios, menos complicado será e máis plans poderemos facer a medio prazo e máis poderemos preocuparnos de informar e de facer xornalismo e menos dos números. Co cal, sí que creo que será pouco todas as veces que agradezamos as persoas que están aí e que dende moi pouquiño, dende 5 euros, moitas achegas pequeniñas son a mellor maneira de que podamos soster este proxecto e seguirlo facendo desde un punto de vista o máis independente e o máis probable posible. Equivocarémonos moitas veces, como sempre, pero sempre sen máis servidume que de intentar facer o mellor posible e responder á confianza que depositan en nos as socias e os socios. David Lombao, moitísimas grazas polo teu tempo. Eu, dende aquí, desde logo, animarvos a suscribirvos a Praza Pública. Para min é un referente xornalístico, de verdade, hecho digo que de corazón, moitísimas grazas polas puntualizacións, polas aclaracións nas redes. Efectivamente, en Galicia necesitamos prensa obxectiva, seria, responsable e, sen dúbida, a Praza Pública é un medio, para min, imprescindible. O sea que moitas grazas, David. Vale. Moitas grazas a ti, Pilar.